Que tal, como están? Toca falar de deportes. Aquí no preguntoro oímos falar dun campus polideportivo que comezaba onte mesmo nas instalacións de Santa Isabel que organiza a Escola Deportiva Santiago. Temos a un dos seus profesores que nos acompaña aquí no plató, Martín Barcala. Martín, benvido, tal? Hola, boas tardes, Silvia, que tal? Moi boas. Contanos, Martín, porque a Escola Deportiva Santiago organiza habitualmente eventos deste tipo. Que ten de particular este campus que comenzaba onte en Santa Isabel? Bueno, este campus é un, é un poquinho antesala do comenzo do curso, non? Eh, nos, pois, pues, o que, o que pretendemos, pois, pues, é que os rapaces eh, comencen, comencen o curso pois, pois facendo actividades, que é o que máis lle gusta, non só o fútbol, senón pois, actividades diversas, eh, actividades relacionadas coa, coa iniciación ao atletismo, eh, con deportes alternativos tipo béisbol, eh, bueno, que lles axude un pouquiño a empezar a coller ese, ese biorritmo que van, que van a ter que, que ir adquirindo agora co comezo do curso. Vanse levantar cedo, eh, bueno, é eh, unha forma de traballar é unha época ao mellor un tanto estrana para os campus, porque normalmente falamos de campus de verán, de, de campus de Nadal, e como a ti dís, este é un campus un pouco de comezo de curso. Sí, bueno, intentamos que, que os rapaces pois, eh, eh, empecen o curso pois, de, maneira, de maneira recreativa, E, moitas veces eh, pois, eh, chegando dun verán agitado, dun verán onde bueno, mm, acostanse tarde, levantanse tamén un poquinho máis tarde, entonces tamén eh, pola nosa parte eh, é, un servicio, é un servicio que lle damos os pais pois, para, que, para que os nenos pois, non lle coste tanto despois a, a, a volta ao cole, basicamente. Xa, xa, ajudamos a que a que se desperten pronto, a que teñan un volumen de horas de traballo pola mañán, eh, bueno, como a verdade é que a filosofía do, da escola é, eh, é formativa, pois sí que é moi vinculada pois, a actividades escolares, moi perto da educación física, sí que complementamos ese, ese traballo educativo. Contanos entón que actividades poden facer os rapaces estes días, esta mesma mañá, ves Dalí tamén, que, que están a facer? Sí, a verdad, bueno, fai moito calor, entonces casi parece un campus de verán, pero Pero, bueno, as actividades, eh, sobre todo, que están facendo son eh, fútbol, eh, xogos relacionados co fútbol, eh, iniciación, iniciación deportiva, non? Eh, hai moitas edades, entón, pois, pues, nós intentamos adaptarnos a esas edades, intentamos individualizar eh, as, eh, os xogos, traballamos o fútbol mediante o xogo, é dicir, non só é fútbol, senón son actividades eh, que teñen transferencia co fútbol. Despois, eh, tamén temos un bloque de habilidades atléticas eh, onde practicamos eh, as diferentes modalidades de carreiras de resistencia, carreiras de, de velocidade, carreiras con saltos, eh, saltos, eh, lanzamentos, eh, todo mediante xogo, non, mm. non nada analítico, todo de forma moi global, utilizando eh, pois material de, de reciclase, material alternativo, Despois tamén temos un bloque de deportes como diferentes, porque nós tamén tratamos de ser un poquinho innovadores, non, non queremos eh, ser conservadores, non. Neste caso, un, eh, neste, neste campus estamos utilizando o béisbol como, como deporte alternativo, non? Con material adaptado para que pois non se fagan danos rapaces, sempre cuidando moitísimo as medidas de seguridade, E despois pois tamén, como na escola temos unha filosofía onde é moi importante pois traballar a atención porque vai a ser tamén a fonte de de novos e futuros aprendizaxes, pois si sí que temos eh temos xogos eh relacionados coa coa atención. Son nenos, nenos e nenas de 4 a 12 anos. Non sei cal entre que idades ten máis éxito a, as actividades. A verdade é que hai que hai, hai un poquinho de todo. Eh os grupos son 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 bastante homoxéneos uh -huh. e eh, si eh, sí que hai tres grupos divididos, eu sempre digo pequenos, medianos e maiores coa posibilidade de, de en función das súas características individuais e eh, da súa coxión de grupo, pois poder cambiar algún que igual pois eh, necesita un poquinho máis ou algún que necesita igual un, un ritmo un poquinho menor, Entóns, pois pues, a verdade é que incluso esa esa diferencia de edades pois pues, pues, é positiva para os aprendizaxes, porque sempre eh o aprendizaxe por limitación que teñen os pequenos é moi importante e sempre ese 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 espírito que ten o ser humano pois por por educar os máis pequenos eh neste caso os maiores, pois pois xenera eh, un moi bo clima leva des ainda pouquiño, como decía, eu, comezou onte este campus, está se a desenvolver polas mañas, esta mesma mañá estiveches alí. De momento como están indo as cousas? Que sensacións tes despois de de traballar dúas mañáns con con nenos? Pois a verdade é bastante sorprendido, non? Eu dedico-me pois a isto dende fai moitos anos, pero a verdade que este campus sí si que está indo fantástico, o comportamento dos rapaces é, é impecable, e, e bueno, pouquinha, a pouco estamos xerando unha cultura deportiva positiva, e, e que os rapaces mm, se están acostumbrando, e, e bueno, o, o comportamento fai, fai uns meses, fai uns anos, pois era diferente co que hai agora. Se estamos xerando unha cultura deportiva onde un dos pilares básicos é o respeto polos compañeros, o respeto polos monitores, o respeto polo material, entonces pois ese, esas rutinas que van adquirindo os rapaces se están transferindo a este campus, eh, nada, ningún... Ningún problema, a verdad, desto que non é para engañar os pais, pero os rapaces, neste caso, están sendo o 99% período excelentes. Deixamos o período porque non, nadie é perfecto, incluso, pois, pois eso. Que papel xoga a Escola Deportiva Santiago? Este é unha das actividades que organiza, como nos estás a contar, unha actividade formativa dos rapaces a través do deporte. Que aporta a Escola Deportiva Santiago a toda a oferta que hai deportiva e de ocio para nenos? Bueno, a Escola Deportiva de Santiago, sobre todo, basa os seus pilares eh, no ámbito educativo. Non? Eh, nos pretendemos estar moi cerca da, da escola, moi cerca da educación. Uh -huh. eh, tamén, bueno, con un tinte recreativo. Está claro que, que nos defendemos que, que os rapaces teñen que aprender, pero que os rapaces tamén teñen que disfrutar. Eh, sí que intentamos subir un pouquiño dos, eh, dos matices eh, competitivos, do, das, das súas características, porque entendemos que, que, esas, eh, que esas características eh, involucionan os, os propios rapaces. Non? Os rapaces eh, se, se os motivas ben psicolóxicamente, se faz que teñan un desarrollo cognitivo positivo, pois sempre van a estar moitísimo mellor preparados eh, para a práctica das actividades físicas. Non? A actividade física non só é pois, a, a condición física en sí, a, a resistencia, a velocidade, a forza e a flexibilidade. Non. Eh, sí que é, necesidade, sí que é necesario un, un desenvolvemento cognitivo psicolóxico correcto para despois poder desenvolver pois, esas cualidades físicas. Tamén basamos o, o noso traballo en eh, unha mellora da psicomotricidade, en de que son pequenos, non traballar a coordinación, traballar o equilibrio, e despois nun futuro, pois esa, esas, esas cualidades que van adquirindo van se poder transferir aos diferentes deportes non queremos centrarnos solo nun deporte ainda que eh, traballemos fútbol mm. eh, ainda que traballemos atletismo ainda que traballemos béisbol non, o que queremos é un desarrollo eh, integral e global dos rapaces tanto físico como cognitivo, vamos Como se sente un cando fai este tipo de traballo? Porque Ti, por exemplo, és es profesor, estedes tamén en Educación Física, pero adicaste a estas funcións, na Escola Deportiva Santiago, pois, a estar neses campus, co rapaces... Que che aporta, persoalmente?: Bueno, a verdade é que é unha, unha satisfacción. Eh, empezas, cando empezas, pois pois eres un pouquiño máis escéptico, non? O, agora mesmo o deporte a nivel social é moi competitivo, a xente é extremadamente eh, competitiva e quere e sempre pois eh, quedas que non prima o gañar, prima o perder, prima o que bo, prima o que é malo, non? Isto é o que te encontras cando, cando empezas, non? Rapaces que, que non, non disfrutan o xogo, están máis pendentes do resultado que, que da propia actividade eh, a nosa filosofía pois acércase máis ao xogo, non? O xogo co, coa súa libre representación. Eh, non ao deporte reglado, non a resultados, non? Eh, nos, eh, traballamos mediante o xogo. O xogo pois implica eh, a diversión, implica pois a solidaridade, implica uns valores. Entonces Aquí non, non traballamos con gañadores nin con perdedores, traballamos con, con desarrollo, traballamos con ostra, eu isto antes non o conseguía facer e agora sí. Entón, no, xa non ven o resultado. Ven que moitas veces, pois antes non daban bateado e agora dan bateado. Entón, igual poden gañar, poden perder, pero o rapaz sorpréndese da, da súa evolución, que, que é o que realmente se satisface e dís, ostra, pois é unha pasada, porque é que eu nunca me imaginaría que, que, este rapaz consiguese progresar tanto. E todos os rapaces teñen un nivel de progresión increíble. Bueno, pois vou para os rapaces e non nos queremos esquecer que aínda que non haxa ese espírito de competición, si que queredes formar uns equipos, máis que nada de de formación de fútbol sala para nenos e nenas, e está agora mesmo en setembro co período de de formación, así que animar a a todos aqueles que queiran a que se acheguen á escola para sí. formar parte deses equipos, sobre todo nenas, hai que decir, non? Sí, sí, que, é o que che dicir. É te o que decir. menos hai. é, é a innovación Eh, como se te disen nós, eh, somos bastante aperturistas á hora de de diferentes actividades. Hoxe en día, pois o fútbol é un deporte de moita repercusión social. E a igualdade entre entre sexos, pois pois hoxe en día é moi moi latente, e, en, Intentamos intentámoslle dar eh, pois esa solución ás rapazas que que lle guste o fútbol. Est, eh está ben que que xoguen rapazas e rapaces eh de forma mixta. pienso que es algo muy positivo, pero también eh, por las, de, son deportes que en cierta manera o, o podemos pues, caracterizar como un poquillo diferentes entre comillas, es decir, el grado de progresión con, eh, que van a tener entre rapazas, entre, que empiezan pues, de cero, pues vaya a ser eh, muy positivo. non excluíndola non excluíndola do, do, do deporte masculino, bueno, en categoría base neste, neste caso, pero sí que nos gustaría contar con un grupo de rapazas pois para traballar con elas e, eh, e bueno, para ver ata onde consiguen progresar, sempre ca, ca, cunha finalidade formativa e eh, cunha finalidade eh, recreativa tamén. Bueno, pois pues, está a ver tontón o, a captación, digamos, de nenos e nenas, non? Para facer ese, ese equipos. Está aberto, sí, sí. Pois pues animar a os pais e os titores do, dos nenos e das nenas para que se poñan en contacto coa Escola Deportiva Santiago para formar ese, ese equipos sen ánimo de ni gañar nin de perder, como ben nos explicaba Martín. E moitísimas grazas por estar aquí, que continue ben o, o campus todos estes días. Moitas gracias a vos. Graciñas. E nos voltamos mañá con máis entrevistas. Graciñas por atendernos.